Bueno, pues tenemos con nosotros, muchas gracias María, a María Solar, periodista muy conocida, conocidísima. Ella es licenciada, yo no lo sabía hasta hoy, que era licenciada en biología. Sí. Y que además, licenciada en biología, licenciada en periodismo, es diplomada en magisterio. Ella comenzó haciendo información fundamentalmente en cuestiones relacionadas con la divulgación de la ciencia, de la cual es una apasionada, pero en los últimos tiempos pues, se ha dedicado sobre todo desde la Corporación de Radio y Televisión de Galicia a la información, a dirigir magazine, programas de cultura. En la TVG dirige y presenta el Cultural Zigzag de fin de semana, que es uno de los programas referentes de las televisiones autonómicas, en este caso de la Televisión de Galicia. Como escritora, que es por lo que está aquí, además espero que nos hagas una crónica como periodista estupenda y muy acertada, si no, no vuelves. Como escritora, fundamentalmente ha publicado libros de literatura infantil y juvenil. Un libro, fue el primero, ¿verdad? O meu pasadero favorito fue el primero. No, hay antes, ese fue el más conocido. Pues el que yo conozco como primero fue O meu pasadero favorito, que fue un libro muy galardonado, con muchos premios, entró en listas muy prestigiosas y yo creo que fue el que realmente te lanzó un poquito al darte a conocer en todo el mundo, ¿no? En toda Europa, en todo el mundo. Después ha publicado más libros de literatura infantil y juvenil, novelas para adultos como As Ouras Robadas, que recibió el premio Fray Martín Sarmiento, pero claro, está aquí para hablarnos de novela histórica. Y una novela histórica que yo leí con verdadera pasión, porque hago propaganda de mi condición también. Yo participo todos los miércoles a altísimas horas de la noche, a eso de las 3 de la mañana, en un programa a nivel nacional de la cadena COPE. Hago un microespacio, 15 minutos de historia, y me leí la novela porque aquellos días tocaba hablar, evidentemente, elegimos temas muy variados, temas históricos muy variados, y elegimos algunos temas relacionados, claro, pues con las epidemias, con los contagios, con los virus que ha habido a lo largo de la historia. Y me leí esa novela, Os nenos da variola, en castellano, Los niños de la viruela, que recoge aquella expedición realmente prodigiosa que protagonizaron Francisco Javier Balmis e Isabel, el médico, y la enfermera Isabel Zendal, y que consistió nada más y nada menos, por si alguno de ustedes no lo sabe, que creo que no, de llevar con una transmisión utilizando, esto ahora suena, lo comentamos antes, increíble, ¿verdad? Increíble, incorrecto, pero utilizando niños para llevar la vacuna de la viruela, se había inventado hacía poquito, para llevarla a América y después a Asia. La cantidad de millones y millones de personas que salvaron esos niños, gracias a Balmis y a Zendal, en esta expedición filantrófica fue realmente extraordinaria. La novela es fantástica y María, yo te agradezco mucho que estés con nosotros en Berín, a María Solar, para hablar de esa novela, Los niños de la viruela, y lo que eso supuso realmente del prestigio de España y del prestigio de este país, que hay que reconocer que a veces los españoles han hecho, no nosotros, han hecho cosas extraordinarias, y esta es una de las más importantes. Muchas gracias, María, y cuando quieras. Gracias, José Luis. Bueno, primeiro quero agradecer a Biblioteca Pública de Berín estar hoxe aquí, a Vicente, a Aurora, ao Concello, a todos os patrocinadores, porque hai que nombrarles, non? Sin eles pues, tampouco poden pasar as cousas. O labor que fan, o cariño que lle poñen, o cariño é extraordinario, e teño pasado por moitos sitios, e de verdade que estes días estou absolutamente asombrada e abraiada de como nos tratan. O coordinador, a José Luis Corral, que hemos tardado 2 años en conocernos. La pandemia. Porque en medio llegó una pandemia, ¿no? Como decimos aquí, ¿quién contaba? O sea, ¿quién podía decir que vamos a estar metidos en algo como lo que nos ha sucedido? Y que yo creo que ainda imos tardar anos en realmente pensar, aplomar e decatarnos, non, de todo o que nos pasou. En Berín eu teño moi bons amigos. En Berín teño, pois, dende amigos escritores ata compañeiros da Televisión de Galicia que viven aquí, e hai un eminente forense, Fernando Serrulla, que
É autor non material, pero sí intelectual, do asasinato que vou ter na miña seguinte novela. Porque durante meses e meses eu consultáballe dosis de venenos, el recomendábame, pois eu creo que se queres conseguir tal cousa, que non vos vou desvelar o que quería conseguir, tes que darlle un veneno que consigas que deshidrate antes, non? Entón estábamos pois buscando o mellor veleno entre os dous. Recoméndovos que vos levedes ben co doutor Serrulla. É unha persoa extraordinaria, pero polas malas, pois tamén xa vedes. Bueno, quero falarvos dos nenos da variola. O venres, o meu editor en galego, díxome que saía a 10ª edición. En castelán leva 7, eleva 3 en catalán, son eses libros que estades vendo. Antes da pandemia, claro, a cousa xa ia ben, agora as tiradas son moito máis longas, porque o marketing global que tivo este libro, pois é impagable, non? Está mal dicilo, pero realmente foi asombroso que nos pasou. Quero que vexades algo que nunca tedes visto, porque isto que vos vou ensinar non existe. Iso é a variola. 300 millóns de mortes en 7.000 anos. É unha enfermidade que está datada dende hai 7.000 anos. Eses nenos que tedes aí, unha é de Bangladesh, outro non sei exactamente de onde é, empezaron calquera día normal, como calquera persoa podía acontecer nunha familia, un home, unha muller, calquera estado físico, calquera condición, calquera idade, con febre, malestar xeral, dor de cabeza, fatiga, dor de espalda intensa, algúns tiñan vómitos, outros non. E o seguinte que pasaba, dende aí, era que aparecían unhas bochiñas na pel. Habitualmente comezaba polas mans, pero onde máis pois saían era na cara, como podedes ver teñen moitas máis na cara, non? Cheas dun líquido, un liquidiño, pois eso, acuoso, non? Esas bochas, ao pasar os días, tiñan febre moi alta, o que acontecía era que secaban, e cando secaban, creaban como unha especie de pústula debaixo da pel que remataba por caer, pero deixaba un furado, son as picadas, non? Da variola. Vedes esa muller aí. A variola para as mulleres foi absolutamente terrible en todos os tempos, máis que para os homes. Morría o 30% das persoas que o padecía, o 30%, no coronavirus falamos de en torno a 1%, 1,5%, e dunha poboación moi selectiva, non? Xente sobre todo enferma, ou con doenzas anteriores ou maiores. Isto afectaba a calquera, 30%. Que pasou? Pois que as mulleres que durante séculos e séculos e milenios estaban, tiñamoslle negada o traballo, tiñamoslle negado o estudio, e a súa función social case era casar, cando quedaban picadas, pois moitas terminaban pois coidando de todos na casa ou terminaban de monxas, non? Era así, ou seja, de repente, si quedabas viva, a túa vida cambiaba para sempre, non? Estades vendo tamén aí dous nenos que os dous padecen a enfermidade. Sabedes cal é a diferencia entre eses dous nenos? Vedes como ten unha cara, non? Porque tamén saía dentro das mucosas, producía cegueira, caían os dentes. Chegaba un momento no que a evolución da enfermidade ia cara mellor ou cara peor, e nada nos podía decir que ia pasar. Había quen morría e había quen non, na mesma familia incluso. Estes dous nenos, a diferencia que teñen entre eles, é que un deles está vacinado e outro non está vacinado. Soanos todo isto coñecido, verdade? Hoxe en día podemos coller a COVID, pero non é o mesmo estar vacinado ou non. Ese home que tedes aí, en 1977, chamase Ali Mau Malin, padeceu o último caso de varíola no mundo, 1977. E esa muller que vedes ao lado, Janet Parker, morreu un ano despois, en 1978, no último caso que se padeceu no mundo de varíola, pero é distinto, e vou vos explicar. Hai dous tipos de varíola,
A variola, o nome galego, viruela, o sea, en castellano es viruela, en galego é variola, o nome latino era varíola, non conservase en galego. Había variola minor, que era moito menos agresiva, que foi a que padeceu este home de Somalia, e había unha que era a agresiva, que era da que máis morría a xente, non? Nos anos 70, a OMS o que fixo foi unha vacinación mundial intensa, foi a pola variola. E cando foi pola varíola conseguiron que se reducira no mundo tanto que a última persoa que o padeceu foi ese home que vedes, de forma natural. Pero a muller que tedes ao lado, un ano despois, era unha fotógrafa do Reino Unido, fotógrafa médica. Entrou nuns laboratorios onde se traballaba coa varíola de forma, teóricamente moi segura, e non se sabe como esa muller contaxiouse, foi o último caso de morte no mundo, pero non se ten en conta porque ela foi contaxiada nun laboratorio, non foi de forma natural, non? A persoa, o científico que traballaba coa varíola, e que ela se contaxiou, suicidouse uns días antes de que ela morrera. Que pasou nos anos 70? Pois nos anos 70 pasou que a OMS e a Organización Mundial da Saúde, vedes aí que hai como unha pistola debuxada. Para esa vacinación masiva, o que se fixo foi incluso crear como unhas pistolas. A xente poñíase en fila, non? E dabanlle un pistoletazo no brazo para apurar máis. Entón foron pasando a vacina moi rapidamente, chegouse a todo o mundo, e podemos decir, por primeira e única vez na historia, no ano 80, que a OMS declara que o planeta Terra está libre dunha enfermidade grazas a unha vacina. Libre da varíola. Planeta Tierra, zona cero de viruela. Non? Nunca máis se conseguiu. Ningunha outra enfermidade do mundo se erradicou cunha vacina. Ningunha. Hai unha que quedan 2 cepas só salvaxes no mundo en 2 países, Afganistán e Pakistán, e é a poliomielite. A poliomielite será a segunda enfermedade que consigamos erradicar do mundo gracias a unha vacina. De momento, sigue sendo esta. E ten a curiosidade de que é a primeira vacina que existiu. E coa primeira conseguimos erradicala. Pero, vedes aí a COVID-19. Todo isto que contamos hoxe ten outra lectura, non? Toda esta historia empezou 200 anos antes con ese barco que vedes aí, que levaba nome de muller, era a corbeta María Pita, levaba o nome dunha heroína da Coruña que 200 anos antes de zarpar ese barco loitara contra os ingleses, mataron a alférez e foi a levantar a poboación el adiante e decíalle o que teña honra que me siga, non? Bueno, pois con ese barco, con nome de heroína, saíron para América, para os territorios que España tiña en América, unha expedición filantrópica pagada íntegramente pola coroa española, por Carlos IV, que levaba ás Américas a vacina da varíola. Cando azoutou esta enfermidade a América, que non existía, que a levamos os europeos, ali non a tiña. Resulta que como nunca tiveran contacto con ela, se aquí morrían o 30%, ali morría o 90%. O sea, había lugares esquilmados que morría toda a poboación, non? Entón, eles sabían que había unha vacina. E ollo, cando chegou Valmisalá xa estaban vacinando. Xa había médicos, algún catalán, médicos que estaban vacinando. Pero mandábase a vacina mollando do líquido da vacina unhas fías e mandábase a ultramar. Entón, que pasaba? Pois que chegaba lá, non sabías en que condicións e ti estabas vacinando con algo que funcionaba ou non funcionaba, non? Esta expedición foi absolutamente diferente a todo o que coñecemos, todo, porque asentaron por primeira vez na historia, por primeira vez, a vacinación como un método de medicina preventiva. Que quere decir isto? Pois que se a vacina foi un invento británico, a vacinación foi un invento español. Que xa podíamos estar facendo películas e series e recoñecendo todo o que pasou e contando vivamente, vamos, que realmente acabamos de salvar o mundo. Cada vez que se consiga
xa non erradicar unha enfermidade, senón facer algo como que acabamos de facer, ten que ver con este barco que saía da Coruña, non? Por poñervos en situación, claro, a min este libro reunía as miñas paixóns, non? Eu nunca exercín de bióloga, pero estudiei a carreira e encántame, non exercín como tal, pero estou por certo, formo parte do Consello Asesor da Facultade de Bioloxía. Entón, cando me chamaron a primeira vez, presentámonos todos os membros do Consello, e un era o director de tal centro de investigación, ou outro era non sei quen, outro era de outro centro de investigación, e a min, cando me tocou, eu dixenlle, bueno, eu son Ana Obregón, non? Porque son presentadora de televisión e son bióloga, pero nunca exercín de tal. Pero realmente valeume para moitísimas cousas na vida. Sempre animo aos rapaces a que abran os ollos e que poidan estudiar ou absorber todo o coñecemento do que sexa, dun artigo de divulgación, de un libro, de un cómic, de onde poida, non? Pero, claro, a miña paixón ten que ver coa bioloxía e non coa bioloxía de Ana Obregón, que sempre nos contou que criaba moscas, polo cual eu deduzo que da especialidade de animal. Cando eu estudei, había animal, vegetal e fundamental. Eu son de fundamental. Os de fundamental son os que estudamos os virus, as bacterias, a xenética, todo iso, non? E esa era a miña paixón. Pero a miña outra paixón é o xornalismo, divulgar, non? Contarlle a xente as cousas. E a miña terceira paixón é crear mundos, ser escritora. E aquí mesturei todo. Toda min, toda eu, está metida neste libro, non? Para ben ou para mal. Bueno, vou vos contar brevemente a historia por se alguén se lle escapa desta vacina, non? A finais de 1700, Jenner, que era un médico británico, fixouse que as mulleres que muxían as vacas, non? Que sacaban, ordeñaban as vacas, collían a varíola, a viruela, collían a da vaca, non? Nunha enfermidade animal que padecían, entón saíanlle esas graniños que vimos antes polos brazos, chegaba a cara, tal, tiñan febre, pero non morrían nunca, e logo non padecían a enfermidade dos humanos. Esa deducción, non, maravillosa, a veces parecenos, claro, como isto da mazán na cabeza e creas a teoría da gravidade, non? O sea, a min podeme caer unha tonelada completa de mazáns na cabeza que antes quedou morta ali que descubrir a teoría da gravidade. É que é así, pero este home, claro, non foi tan sinxelo. Había experiencias sobre isto, había estudios, había escritos. E lo que fixo foi demostralo, e agora diredes, pois que bestia, non? Pero foi así, co fillo do xardiñeiro. A persona que lle limpiaba o xardín tiña un fillo, entón inoculoulle a enfermidade animal da varíola, da viruela, tomou datos, estuvo seguindo todo o proceso e despois inoculoulle a humana e non a colleu. Pero bueno, para facer isto, el sabía que ia pasar. Bueno, Jenner foi o inventor da vacina. A partir de aí apareceron, oh cielos, los antivacunas, non? Que pasaba? Pois que non hai nada novo, está inventado, xa había antivacinas. Había unha parte da igrexa que decía que se lle inoculabas un virus animal a unha persoa, saíanlle cornos e rabo. E claro, non gustaba eso, non parecía moi tal. Entón, eso por unha banda. Logo estaban científicos que tamén eran antivacinas. Ollo, porque introducir unha enfermidade dun animal nun humano pode traer moi graves consecuencias. Podes estar introducindo outros virus, outras bacterias, sin sabelo, pero é que estamos falando de isto, non? Si ti tes isto na túa familia, na túa vila, nos seres que queres, si estás ameazado por isto, e que si sobrevives podes quedar cega ou picada, non? Pois metes a enfermidade dun animal, e se fai falta de 4 tamén, ou non? É que todo hai que contextualizalo e poñelo no tempo no que está pasando. Estamos falando do terror absoluto. Terror absoluto. Cando unha familia contraía isto, ninguén ia axudar. Ali morrían. Non? Entón, hai que comprendelo dende ese punto de vista. Cando América sufre isto e pide que por favor lle envíe España a vacina,
O rei Carlos IV di que sí que lla manda, non? E cando yo di os médicos din, como a levamos alá? Fíxose, realmente era un debate, como levamos a vacina? Entón decidiron facelo vacinando. Unha cadea de vacunación. Pois collían dúas persoas, o que facían era introducir a enfermidade do animal na pel, os 10 días, 8 días saían os graniños, e deses graniños, cunha lanceta, collían un pouquiño de pus, e a dúas persoas sanas, dúas por si nunha non prendía, facíanlle unha incisión na pel, collían a enfermidade, os 10 días os graniños, entendedes? Ian pasando brazo a brazo a enfermidade. Había moitas outras enfermidades, e moitas da pel, e moitas parecíanse a varíola. Que era máis seguro? Facelo en nenos. Por que? Porque estaba máis controlado que enfermidades tiveran e porque tiñan menos enfermidades de pel. Entón escolleron nenos. Quen vai a ceder o seu fillo para isto? Malamente, non? Entón, onde había moitos nenos sin pais? Nos orfanatos. Estaba absolutamente plagado de nenos. Había moitísimos, porque estamos falando dunha época histórica na que non hai métodos anticonceptivos, na que hai moitas enfermidades, moitos nenos orfos e moitos nenos que tiñan que deixarse porque nas casas non podían mantelos e quedaban no orfanato, non? Pois, por esas razóns, esta cadea humana para levar a vacina a América foi de nenos. 22 nenos que o doutor Balmis, médico real, que era o director da expedición, recolleu dos orfanatos de Madrid, de Coruña, 7 de Madrid, 13 de Coruña e o resto de Santiago de Compostela. Cando veu de Madrid, que xa empezou a cadea en Madrid, traía nenos de 7 e 9 anos, e cando chegou a Coruña pediu nenos de 3 anos. Por que? Porque non se querían vacinar, escapaban, o sea, os médicos do rei eran todos, os que viñan na expedición eran todos militares, pero cos nenos non podía. O sea, os nenos xuntábanse vacinados con non vacinados, escapábanlle, pelexábanse, e ao chegar a Coruña reclutaron a unha muller, a única muller do barco, a única muller da expedición, Isabel Zendal. Isabel Zendal era reitora da Casa de Expósitos e era unha muller que estaba marcada porque tiña un fillo de solteira. E iso estaba mal visto daquela e hoxe tampouco sigue estando moi ben visto, non? Entón, Isabel Zendal, para convencela, unha das cousas que lle dixo Balmis foi: arreglo os papeles e vou poñer que o teu fillo de solteira é fillo adoptado. Cando ela se instalou en América, que quedou alá, non tiña a mancha no currículum, non? Aquel neno era adoptado, pero participou na cadea, non? Isabel Zendal, onte escoitando a Rosario, falaba tamén de cousas como esa, moi semellantes. No barco todos tiñan nome e apelidos. O doutor Grajales, Josep Salvani morreu levando a vacina a pé por América, non? Bueno, pois a única que non tiña apelidos e só tiña nome era Isabel. Isabel, no barco era Isabel, non? Eso que provocou? Pois que Balmis no seu diario puxo 5 apelidos distintos. Isabel Zendal, Isabel Sendal, Isabel Gendalla, Isabel López, Isabel, porque era Gómez Zendal, a Gómez, bueno, un lío, non? Tal lío foi que ao longo da historia Isabel Zendal tivo 35 nomes distintos. E hasta hai 2 anos, despois do libro, que houve todo un movimento tamén de recoñecemento desta muller, unha asociación, Isabel Zendal, que a OMS recoñece como a primeira enfermeira en misión internacional, non? A rúa que tiña na Coruña chamábase Isabel López Gendalla, non? Pero era para ela. Por que pasan esas cousas? Pois porque non tiña apelido, porque era Isabel, non? Era outro estatus, outra categoría. Si que é certo que Balmis falou dela, escribiu o ministro Caballero e dixo que ela que deixara incluso a súa saúde atendendo a aqueles nenos día e noite, porque enfermaban. Como pasa ahora coa COVID, non? Que estás 2 días mal, pois enfermaban moitos días, poñíanse mal, tiñan febre, tiña un montón de nenos que non se podían xuntar, que había que atender. Foi unha enfermeira con todas as letras, non?
E ela foi a que conseguiu o éxito desa misión. Entón, o maltrato que sufriu Isabel Zendal ten que ver con ser muller, efectivamente, non? Eu creo que toda a expedición se esqueceu moito, pero ela en concreto dende o principio, non? E bueno, pois polo carácter que tiña ela. Eu son unha intrusa na novela histórica. Eu non facía novela histórica. Fixen esta porque me alucinou a historia. E porque me parecía que non podía ser que non a soubéramos. Porque non é posible, é imposible que unhas persoas salgan do Porto da Coruña con 22 nenos e cada 10 días vacinen ata chegar a América e logo vayan reclutando outra xente e sigan 10 días desde 1803 hasta 1809 que volveron a España. Pero é que Salvani seguiu vacinando a pé por América do Sur, que morreu en 1810, e Grajales volveu no 14. É imposible, imposible. Pois fixérono. E como non lembramos a esta xente? E como non estamos presumindo de que eles foron os inventores da vacinación? E por que vos digo que foron os inventores? Porque eles levaban un método científico e foron os primeiros. Levaban un libro, un tratado que o propio Balmis traduciu do francés para explicar como se vacinaba. Levaban o virus da vacina in vivo, que era o mellor que podían levar. E formaron en cada sitio polo que pasaban as xuntas de vacinación, donde se establecía como un posto de vacinación, pois donde se apuntaba, donde se levaba un control. Era unha vacinación en toda regla, a primeira vez na historia. E cando a OMS o fixo masivamente, acabou coa enfermidade. Quen é o maior comprador do mundo hoxe en día de vacinas? É UNICEF. UNICEF. Non é un Estado, un goberno, é UNICEF. Por qué? Porque hai lugares no mundo onde non imos, pois nos en Santiago, a cidade da cultura, ou non sei onde vos tocaba en Berín ou en Madrid, ou onde sexa, a que che poñan unha vacina. En Afganistán, en Pakistán, estes dous lugares que queda a poliomielite, onde está a sanidade pública? Non? Esos son os problemas aos que se enfronta o mundo e aos que nos enfrontamos agora mesmo para acabar coa COVID. Pero daquela tamén entenderon que ou éramos todos ou eso non se acababa, non? Os problemas aos que nos enfrontamos agora coa COVID pasaron aí 200 anos e que somos uns cabeza cuadradas e que non coñecemos a historia. E como non coñecemos a historia, é certo, non? Pois tendemos a repetir e aparece Miguel Bosé e esas cousas. É así. Quero vos ler algo moi impresionante, veredes. Eu, como era unha intrusa, pasei 12 anos recollendo. Eu non fago investigación, eu son unha recompiladora de investigacións de outra xente, de moita outra xente. Entón recompilei, non estiven dedicada a eso, evidentemente tiña o meu traballo, escribín outras cousas, pero estaba buscando a información. Entón, encontreime, as autoras habituais de novela histórica atoparán o día a día, pero eu encontreime esa vez con algo que era xente real, unha historia real que pasara, e eu estaba facendo unha ficción que situei na Coruña, nos nenos que iban a América, en Isabel Zendal, nos médicos do Rei que chegaban, en un vacinador, un médico vacinador da Coruña, absolutamente avanzado os seus tempos, Pose Roibanes, esquecido, vamos, absolutamente olvidado, non? Bueno, pois cando eu collo esta información, penso, como escribo para honrar ou non manchar a memoria desta xente, non? Entón, o que eu fixen foi mesturar personaxes reais con personaxes ficticios, non? O malo malísimo, ese quixen inventar. Eu non quixen que ningún destes nenos fora un personaxe que eu pois poñía malo, non? Non. Entón, fun cadrando, pois Inés e inventada. Todos os que non van no barco son inventados menos Pose Roibanes. Os que van no barco son reais. Como ambientas? Pois estudiando como era a sociedade, como eran os hospicios, como eran as nais de cría, como funcionaba todo.
Cando me sentei a escribir a novela, tardei ano e medio. Pero que levaba 12 anos empapándome. Non vin que pasou, pero sabía como era Balmis. Balmis tiña moi mala leche. Balmis discutiu con media América. Era un tío con un carácter moi forte, non? Sabía como era Salvani, sabía como era esta muller que era pobre de solemnidade. Os pais tiveronllos que enterrar gratis e poñía que era pobres de solemnidade. Isabel Zendal, non? E podes imaginar como vivían aqueles nenos sabendo como eran os hospicios. Entón, non estás inventando todo, estás encadrando unhas situacións, ou mellor, inventando os diálogos, pero sabes onde vas. Entón, hai moita realidade detrás, non, que eu quería respetar. Pero vou vos ler a Jacinto. Jacinto é o meu favorito. Non está no libro, é un neno de Santiago. Di así, é a súa ficha no hospicio. Niño, está en castellano, niño inscrito con el número 371 del año 1797 en el libro reservado de expósitos de la inclusa del Real Hospital de Santiago. En 6 de junio, yo, el presbítero, don Jacinto de Ponte y Andrade, capellán cura semanario del Gran Hospital Real de Santiago y su distrito, o distrito eran 100 kilómetros a redonda, bapticé solemnemente sub conditione a un niño expósito que entraron ayer por el torno, entre las 9 y las 10 de la noche. Este torno, se ides a Praza do Obradoiro, o Hospital Real é o Hostal dos Reis Católicos, que era de 5 estrelas, non? Pois ese era o Hospital Real. E hai dúas portas, a porta grande pola que entran os turistas e ao lado outra porta. Esa porta había un torno e era hospicio. Era esa porta, existe aínda, non? Dice, entre las 9 y las 10 de la noche, por el torno, envuelto en un brullo de bayeta azul vieja y un orillo de Segovia, también viejo y negro. Y en la mano derecha, atada al puño, una especie de cintica azul. ¿Sabedes qué era eso? Era un sinal de pedida. Eran pais e nais analfabetos que deixaban un fillo unha temporada para ir recollelo. Porque estaban enfermos, porque non tiñan cartos, como non podían apuntar, escribir unha mensaxe, atábanlle unha cintiña e decían despois, o neno que deixei tal día, tal hora, cunha cinta, ese é o meu, non? Ese é o meu. O sexa, non eran nenos abandonados moitas veces, eran as circunstancias da vida, as circunstancias da vida. E di, a cuyo niño medianamente gordo, o sexa que súa nai estaba aleitando, puse por nombre Jacinto, que é o seu nome, o do capellán, del que fue su madrina y le tuvo en ceremonias Bernarda Corval, ama de la inclusa. Lo llevó para lactar Francisca Edreira, esposa de Josep Rivas, vecinos de Santiago de Parderoa, el 9 de julio del año 1797. E logo ten unhas líneas escritas de outra maneira, con outra letra, que di así: este niño fue escogido en virtud de orden de su majestad para transportar la vacuna de la viruela a las Américas, siendo remitido a este fin desde esta Real Casa a La Coruña el 8 de noviembre de 1803. E o 30 de novembro saían na embarcación María Pita cara a América. Non é impresionante? A min poñíaseme a pel de galiña lendo esas cousas. Eran nenos como os de hoxe, cos seus sentimentos, coa súa vida, coas súas ilusións, quedaron en América todos. Aquí despois tamén pois pasou o que pasou, porque en 1803, despois viñeron os franceses, pois a saber que pasaría. Hai un investigador que investigou a parte de México que di que os nenos alá non estiveron peor que aquí, porque aquí tamén pois a situación despois empeorou moitísimo estando en hospicios, non? Pois este Jacinto, e eu dende logo creo que lle debemos moitísimo a esta expedición, o valor que tiveron, creo que non se paga con cartos o que se fai a veces na historia, non? Que ten que ter outras motivacións, porque ninguén che pode pagar esa viaxe ou esa maneira. Morreron 2 nenos,
algún di que 3, tampouco está moi claro, non? Pero do de 3 anos morreu un, polo menos Tomás Melitón, e despois morreron outros 2 ao parecer, un na travesía e outro xa alá. E levaban, pois, sempre se dixo, se lles prometeu, a eles prometeuselles familias. E en 1803 pasou o mismo que pasaría hoxe, que os pequeniños adoptáronos e os grandes ninguén o quería. Entón os de 9 anos estudiaron nunhas escolas que había, patrióticas, e bueno, pois ao final pois sí que tiveron escola e puderon quedar ali, non? Pero eu, simplemente para rematar, porque xa me remata o tempo, pero queríavos contar que con este libro, claro, dimoslle vida aos personaxes, non? E quen lee a historia, vives esa historia, entendes as motivacións, os sentimentos, como se vivía. E entón, cando cheguei a Alicante e había unha estatua de Balmis e a xente non sabía quen era, unha estatua que había ali, ou a rúa López Gendaya de Coruña, non? Isabel López Gendaya, quen será esta señora? Bueno, pois a que tes o nombre da túa rúa, non? A veces a literatura vale para poñer en valor episodios históricos, pero dunha maneira brutal, porque os vives, porque estás ali. E non creo que ningunha rúa, nin ningunha estatua ao final consiga facer eso que consigue a literatura, non? Sí que é certo que eu intentei moitísimo separar a parte de ficción ou que a xente se puidera dar de conta, non? Pero era unha, non hai por que facelo, unha manía miña persoal. Despois naceu a Asociación Isabel Zendal, conseguiuse cambiar o nome da rúa de Coruña, os nomes dos nenos conseguíronse uns poucos anos antes, porque, por exemplo, hai un libro de Almudena de Arteaga que non tiña aínda nin datos sobre Isabel nin polos nenos, entón esa parte inventada, non? Claro, van aparecendo papéis. Pero eu creo que hoxe, que veu a pandemia e que de repente lle poñen os militares Operación Balmis, non? E entón a min empezame a chamar de radios de medio mundo e de teles e de non sei que, e aparece o Hospital Isabel Zendal en Madrid, e entón sígueme chamando de todas partes, e que, carai, por fin o estamos vendo, por fin lle estamos devolvendo, pero tivo que vir unha pandemia para que miráramos para esta xente e para o que lograron, non? Entón, bueno, pois non quero estenderme, pero se hai algunha pregunta na sala, sí que feliz a contesto. Nada, falo tanto que os deixo. Muchas gracias. Desde luego es una delicia escuchar a María Solari contarnos esta expedición, este mundo tan fascinante, impresionante, ¿verdad? Y que acabamos de revivirlo. Que estamos viviendo, y esta proeza de España, claro, que habría que seguir insistiendo para que los españoles nos demos cuenta que a veces se han hecho cosas estupendas en la historia de España y que a lo mejor las cosas estupendas no se han reconocido tanto como alguna fechoría que también se han cometido. Que también, sí, sí. Bueno, pues María, muchísimas gracias. A vosotros. Un placer tenerte aquí. Vamos a hacer un pequeño receso de 10 minutos. Ya saben ustedes que en España, también en Galicia, los 10 minutos suelen ser 15. Pero vamos a intentar que sean 10, y ya culminaremos la jornada con palabras de autoridades y, por supuesto, con la intervención final de Luz Gabas. 10 minutos, fumadores y redentos y demás, y volvemos.